Un traballo de doutoramento pode ofrecer beneficios incalculables á nosa sociedade, pero detrás de cada tese hai un proceso exixente que require acompañamento, calidade e visión de futuro. Na Universidade de Vigo, ese apoio articúlase a través da Escola Internacional de Doutoramento, a EIDO. Hoxe visitamos as súas instalacións para coñecer de preto o seu labor. Antonio, que é a EIDO e cal é a súa principal finalidade? Bueno, a EIDO é o centro da Universidade de Vigo que forma as persoas doutorandas para a realización da súa tese, non? Desde 2013, máis de 1.200 persoas acadaron aquí o grado de doutor ou doutora e moitas delas con carácter internacional. Os nosos egresados están a desenvolver unha labor investigadora de alto nivel e o que demostra que a EIDO é un espazo de talento e de xeneración de coñecemento. Que programas e que actividades ofrece a EIDO? Xestionamos 41 programas de doutoramento en todos os ámbitos e, ademais, un conxunto de programas transversais vinculados ao Campus de Excelencia Internacional do Mar, o Campus CREA en Pontevedra e o Campus da Auga en Ourense. Ademais disto, organizamos máis de 200 actividades como cursos, seminarios, encontros e investigadores e ademais das formacións relacionadas coas competencias transversais para todos os alumnos. Como contribúe a EIDO á formación investigadora da universidade? A EIDO é unha escola moi dinámica, con máis de 2.000 investigadores que acompañan as persoas doutorandas dende o inicio da súa carreira investigadora. Ofrecemos unha educación de calidade, espazos de encontro e promovemos unha cultura de publicación en aberto e colaborativa. Gracias a isto, a universidade reforza a súa capacidade investigadora e impulsa o talento novo. Construímos entre todos unha comunidade universitaria máis innovadora e preparada para o futuro. Tamén fomentamos a colaboración con institucións públicas ou privadas, nacionais ou internacionais e impulsamos a mobilidade dos nosos estudantes tanto para a realización de estadías como para a participación en congresos e exposicións. Que plans ou liñas de traballo ten a EIDO cara ao futuro? A medio prazo, as principais liñas de actuación son tres. Seguir impulsando a mobilidade e a internacionalización, promover a colaboración coa contorna empresarial e seguir traballando para unha mellor integración dos nosos egresados na industria. O obxectivo é que os nosos egresados lideren a innovación e a produción de coñecemento e para iso é importante manter a excelencia tanto na formación como na investigación e na transferencia de coñecemento. Tamén estamos a traballar nunha cultura de consolidar a calidade e promover a sustentabilidade, en concreto todo aquilo relacionado cos obxectivos de desenvolvemento sostible, que, como sabedes, están aprobados polas Nacións Unidas. E para rematar, por que considerades que a EIDO é un elemento clave dentro da Universidade de Vigo? A EIDO é esencial na formación en I+D+I e na preparación de persoal altamente cualificado. Realmente somos un pouco a fábrica de talento da universidade e estamos convencidos de que os doutores e doutoras que preparamos hoxe son o futuro da universidade.